Fíxose de rogar, pero a vieira xa está aquí. Despois de meses de espera xa botou a andar a campaña deste bivalvo. O habitual é que a súa extracción comece antes do Nadal, pero no fondo da ría da Arousa había pouco marisco de talle comercial. Esta situación levou a Confraría de Cambados a tomar a decisión de agardar para obter así un produto de mellor calidade. Non era un tamaño moi grande. Agora parece ser que nas zonas onde estamos traballando tamén ven algunha grande, onde hai bastante vieira pequena. Pasadas as semanas, agora as expectativas do sector sobre cantidade e tamaño son mellores. A pesar de que ainda queda bastante vieira pequena, na Confraría cambadesa auguran que esta vai ser unha boa campaña. Nós temos uns mostraxes feitos, temos unha cantidad de recurso, pero tamén hai unha vieira pequena que intentamos tamén que se traslade de sitio para ter un sitio máis a cobicho e onde podamos coidala. O tope de capturas diario é de 3.000 kilos. Os armadores van cobrar 5,5 euros por cada un deles, o que se traduce nun aumento de 75 céntimos máis por kilo que no mesmo período do ano pasado. Con todo, se vostede ten pensado mercar vieira galega, saiba que aínda que o produto xa está en terra, aínda terá que agardar uns días máis para poder mercala, unha vez que o bivalvo supere o proceso de depuración e evisceración.